Ben, boa noite. Imos a comezar con este pleno ordinario do 29 de outubro de 2025 e o primeiro punto é a aprobación da acta da sesión anterior. Eugenio, non sei se queres comentar algo. Ben, Jennifer. Julio. Ben, votos a favor de aprobar a acta. 3, 4, 5, 6. 6 votos a favor de aprobar a acta. Ben, punto número 2, expediente 937/2025, modificación de créditos mediante suplemento de crédito. Ben, a proposta ao pleno xa se trouxe a comisión informativa. Necesitamos facer modificación de crédito, suplemento de crédito, a respecto dunha sentencia estimatoria 00288-2025 que di: estimada a demanda formulada por Antón Gandoi Fernández contra o Concello de Muras, declárase que a relación que mantiña o demandante e o Concello é laboral, e recoñécense unha serie de dereitos. Un contrato se lle recoñece a xornada parcial, 12 horas a semana, 32%, todo eso coas consecuencias legais inherentes a esta declaración, a tal declaración. Ben, entón, facendo efectiva a sentenza, tivemos que facer unha liquidación á Seguridade Social por importe de 38.914,67 euros e a Seguridade Social advirte un erro e, que di que tomou de referencia unha base de cotización errónea. Nos fixéramos ese ingreso. Ben, antes da comisión informativa, creo que foi o xoves da semana pasada, tivemos outra notificación da Seguridade Social, na cal se nos decía advertido o erro pola Seguridade Social, practícase nova liquidación ca base de cotización correcta, sendo preciso pagar a parte non satisfeita de 27.950,86 euros. Esta cantidade non aparecía recollida nos orzamentos, polo cal hai que facer unha modificación de crédito. O expediente consta con memoria de alcalde, informe de secretaría sobre a legislación aplicable e o procedimento a seguir, informe de intervención sobre o cálculo de estabilidade orzamentaria. Ben, e a proposta, a mesma que se levou á comisión informativa, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito na modalidade de suplemento de crédito financiado con cargo ao remanente líquido de tesorería resultante da liquidación do exercicio anterior, de acordo co seguinte resumen. A partida de gasto é 150-16.000, e o concepto de ingreso donde se vai ese diñeiro é 87.000. Ben, segundo, aprobado este expediente por seu público no boletín oficial da provincia e unha vez se xa aprobado definitivamente, aprobar, recoñeceder e proceder ao pago á Seguridade Social dando traslado á intervención e tesourería para que leven ao efecto. Eugenio, non sei se queres comentar algo. Boas noites. Nos decretos que recibimos os concelleiros da oposición hai un pago de uns 28.000 euros. Para ese non nos pedistes acordo ao pleno. Entón, con este, podedes facer o mesmo. Ben, Jennifer. Eu tamén vin o decreto que estaba feito o pago, sacáronse cartos para facer ese pago, polo que vin de outras partidas do orzamento, que son partidas que pertencen a outros servizos, a alumbrado público, etcétera, creo. Vou mirar aquí. Son partidas como Administración Xeral de Vivenda e Urbanismo, outros suministros, estudios e trabajos técnicos trabajos realizados por outras empresas, arrendamento de maquinaria, instalaciones e tillaje, estudios e trabajos técnicos. Por lo tanto, se está o pago feito, non entendo a que hora ven o tema de que se pida unha partida extrajudicial de unha modificación de crédito. Julio. Boas noites. Pois hai un informe que pon, que dice que hai unha estabilidade orzamentaria que é de incumprimento, entonces, nada máis. Imos a proceder a
a votar e, bueno, a Seguridade Social, se non temos diñeiro para pagar a deuda que ten o Concello, que a Seguridade Social, actuará segundo o proceso, non sei, cal é os pasos a seguir, pero, bueno, cada un vota en conciencia. Non vou explicar outra vez, se me dixeches aquí, acabas de decir, que se firmou un decreto, bueno, no orzamento había unha partida que se podía pagar, o que nos reclamou a Seguridade Social no seu momento, pero a maiores, creo que foi un claro, ¿no? A maiores, os xoves antes da comisión informativa, volveunos, bueno, detectou un erro e dixo, no, esta cantidade que se vos dixo non son 27.000 euros, faltan outros 27.000 euros a maiores, que son a cotización da Seguridade Social de ese traballador. Ese traballador era un servicio externalizado que tiña o Concello, pero no seu momento decidiu demandar ao Concello e a Seguridade Social di que lle temos que pagar a maiores a Seguridade Social. E entón, se non chega o diñeiro, temos que facer modificacións de crédito. E as modificacións de crédito, se o orzamento, estamos no mes de outubro, está a piques de rematarse, temos que tirar de remanente de crédito. Remanente de crédito é o diñeiro que ten aforrado, entre comillas, o Concello, e de aí se tira esa partida. Pero, bueno, por aclarar, e nada máis, imos a votar e, bueno, cada un actúa en conciencia. Logo as consecuencias as sufre o Concello, que non as vai sufrir o alcalde, es que, bueno, non sei. Eu creo que hai que mirar os expedientes, leer a documentación que ven nos expedientes, acceder primeiro ás notificacións que se fan dentro do Concello, leer a documentación que hai nos expedientes e logo vimos aquí con certo coñecemento do que imos a facer, non chegar aquí e, bueno, e decir cousas que non se corresponden coa realidade. Tivemos a pasado venres unha comisión informativa. Bueno, teño aquí o tempo que levou a comisión, 10 minutos, que foi o tempo que falei eu. Aquí ninguén preguntou nada, ninguén dixo nada. Bueno, é un pouco triste, ¿no?, que atopemos esta situación e, bueno, en fin, votos a favor da modificación de créditos, votos a favor, 2 votos a favor, votos en contra, un voto en contra, 3, 4 votos en contra. Ben. O seguinte punto, o expediente 923-2025, recoñecemento compatibilidades empregado municipal, se retira da orde do día. Punto número 4. Expediente 873-2025, convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor en materia de pilas e acumuladoras. Neste caso, é o Concello, bueno, que recolle as pilas e os acumuladores dos distintos, dos veciños e das veciñas. Non sei se tedes algo que decir a este convenio. Jennifer? Julio? Ben, pois imos... Hai que ratificalo, exacto. Punto número 4. Bueno, o que ratificamos é a resolución de adherirse ao Concello de Muras ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor en materia de pilas e acumuladores. Segundo, dar traslado á Xunta de Galicia e terceiro, dar conta ao Pleno da Corporación na seguinte sesión que se celebre para a súa ratificación en cumprimento do que di o ROF, Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais. Ben. Hai dúas opcións para elegir. Vese mal a marca é a segunda opción, non? A que elegiste desde o programa. Qual é a segunda opción? A que non se fai cargo do transporte, non se fai cargo do evento. Sí, é esa opción, sí. Mal a X, me parece que non hai que encontrar un papel. Ben, algo máis? Ben, votos a favor de ratificar. 7 votos a favor de ratificar. 6. Perdón. Sí, 6 votos a favor. Ben, o seguinte punto é mocións. Moción do Grupo Mixto para o mantemento e ampliación das aceras dende o colexio ata a volta. Jennifer.
pois procedo a ler a moción. Moción para o mantemento e ampliación das aceras dende o colexio ata a volta ao pleno do Concello de Muras. O Grupo Municipal Socialista do Concello de Muras, en base ao disposto nos artículos 91.4 e 97.3 do Regulamento de Organización das entidades locais e demais normativa que poida resultar de aplicación, presenta diante o Pleno de Corporación a seguinte moción en base á seguinte exposición de motivos. Despois de varios escritos presentados durante os 2 últimos anos en contestación nin acción algunha do Goberno local, vémonos na obriga de presentar esta moción con respecto ás aceras existentes no núcleo de Muras, así como das farolas de iluminación que presentan as mesmas. E máis vendo novas deficiencias como a falta das mesmas que se están a producir nestas zonas. Seguimos vendo que a seguridade peatonal e a accesibilidade son aspectos fundamentais que deben ser garantizados polas administracións públicas, especialmente nos núcleos urbanos e zonas de tránsito frecuente. No tramo comprendido entre o edificio dos pisos situado na Rúa da Margarida e a Igrexa de San Pedro de Muras, a acera actual resulta insuficiente para permitir o paso seguro e cómodo dos peatóns, especialmente persoas maiores, nenos e persoas con mobilidade reducida. Ademais, nalgúns tramos, a inexistencia da acera obriga aos viandantes a camiñar pola estrada, o que representa un evidente risco para a súa integridade física. A mellora e ampliación das aceras do noso núcleo urbán é como medida de urxencia o tramo dende o cruce do Burgo ata a volta, así como a creación do tramo inexistente dende a Igrexa ata o bloque da Rúa Margarida contribuiría a incrementar a seguridade vial, mellorar a accesibilidade universal, favorecer o tránsito peatonal hacia puntos de interés local como son o colexio, a Igrexa ou a parada de autobús na volta, reforzar a cohesión urbana coa saída do pobo. É por todo o exposto que se presenta ao Pleno a proposta que o Goberno local realice a maior brevidade posible os estudios técnicos necesarios para acometer as obras de ampliación da acera do tramo comprendido entre a Rúa Margarida e a Igrexa de San Pedro de Muras, así como a reparación e mantemento das aceras actuais da zona indicada dende a volta ata o colexio e todo o casco urbán que presenta un estado lamentable e inseguro totalmente. É, por tanto, que, unha vez realizados os mesmos, se proceda á execución das obras necesarias para garantir un tránsito peatonal seguro, accesible e adecuado ás necesidades da poboación e que se contemple esta actuación nos próximos presupostos municipais se os van a presentar e, de non ser así, que se xestione a obtención da financiación a través dos plans provinciais, autonómicos ou estatais que procedan ou calquera outro tipo de financiación necesaria. Ben, Eugenia, non sei se queres comentar algo. Sí. Bueno, creo que é raro o ano que non se proteste por o estado das beirarrúas que baixan a Vilar, que baixan por Vilar, do alumeado, e tamén xa se protestou varias veces dentro do Partido Popular polo arboledo que hai no acceso pola volta, que hai unhas árbores bastante altas e que as súas polas pasan por encima da estrada e están estropeando o firme. Entón tamén pedimos, de novo, que xa debe ser a terceira ou cuarta vez que o pedimos, que se tomen outra vez medidas ou que se volva a insistir en ese punto de podar eses arboledos e arranxar o firme desa zona. Nós pedimos tamén que o alcalde pida á Diputación unha solución, eso é da Diputación, entón pedimos que tamén a Diputación colabore económicamente ou que ela mesma sufrague todos os gastos, pois o cambio de farolas, unhas farolas ao mellor máis altas que abarquen máis radio de luz, porque as que hai aluman no sitio, non aluman cun radio que poida haber unha persona de farola a farola. E despois, por suposto, subsanar as eficiencias que teñen as beirarrúas de baldosas levantadas, que son un perigo cando vai alguén andando e, sobre todo, de noite. Que é a entrada principal do noso pobo e pasa hasta o colexio, que está bastante transitado todos os días cando van os nenos ás súas clases, tanto en coche como andando. Entón, hai que arreglar todo isto, subsanar deficiencias, que me parece boa idea. Ben, Julio. Sí, pois,
todo o que seña facer esa obra, esa acera ou o mantemento básico de calquera obra que está feita, sería interesante, máis no centro do pobo, todo ese quilómetro e pico que ven desde a volta hasta o colexio, sería interesante mantelo en unhas condicións óptimas, porque é a zona onde máis tránsito anda e máis xente vai a pé. Entón, sería unha obra, se se pode facer, ou cando haxa presupostos, unha obra que sería interesante. Ben, algo máis? Nada máis. Ben, dende o equipo de goberno, partimos de que o vial, a estrada, é da Diputación. E os terreos que están adyacentes son da Diputación. E nós, evidentemente, entendemos que as aceras hai que arranxalas. Pero o que non vai a facer o Concello, porque non podemos, creo que hai un informe neste sentido, ou foi o que se me trasladou, que nos podremos actuar naqueles espacios que son do Concello. A estrada dende a volta, seguindo para par, esa estrada é da Diputación. Nós non temos ningún problema en apoiar esta moción, sempre e cando sexa trasladarlle esta cuestión á Diputación e que sexa a Diputación que asuma a obra. O mesmo que apoiou, que financiou esta actuación aquí na plaza, que todavía sigue sendo da Diputación, que non é do Concello, o mesmo que actuou aquí, que faga o resto, non temos ningún inconvinte. O que está claro é que o Concello non vai estar facendo actuacións en aqueles terreos que non lle corresponden. Eso tamén vai para a Xunta, porque nós o ano pasado gastamos 12.000 euros colocar a cadea do río, cando é de dudosa, eso non forma parte do inventario municipal do Concello, é de dudosa titularidade, e asumimos uns gastos que non nos corresponden, e logo vemos que a Augas ou a Diputación fan inversións en outros concellos, sin embargo non os veñen a facer aquí. Entón, eu, como queiras, Jenny, se introducimos esta cuestión nesta moción, nos a apoiamos, pero, o que non vamos a facer é unha vía que é da Diputación, que asuma a súa reparación e a instalación de novas farolas e con todas as necesidades que poda ter. Tamén ten necesidades as estradas da Diputación, a maioría teñen necesidades. Eu lle trasladei ao deputado Pablo Rivera e a Pilar Porto, dúas reunións en distintos momentos que tiven con eles, eran conscientes deso, entendo que é a Diputación que non ten que asumir. Vamos, e isto que temos que decir dentro do equipo de goberno. Se se introduce esta cuestión, nos apoiamos a moción. Eu considero que se ten que ser financiada pola Diputación, que se adxunte no punto, non hai ningún problema. As carreteras son da Diputación, as aceras tamén. Eu vexo co mantenimiento que fai o Concello, arreglar e pegar dúas baldosas en algúns sitios ou facerlle un mantenimiento básico. Creo que quen está lavando as aceras e facendo iso o Concello, non hai ningún problema, pero se a obra ten que ser financiada pola Diputación, pois creo que é o equipo de goberno que ten que trasladar este punto á Diputación, e se a Diputación está ben de arreglar as aceras, pois que se faiga. O que está claro é que o hai que facer. E o que está claro tamén é que se caen farolas hai que volvelas a poñer, non se pode estar esperando. Sí, pero esta cuestión das farolas, Jennifer, ten un aquel máis largo, non cae a farola e a levanto o día seguinte. Dúas farolas que caíron na Costa de Vilar foron unha. A empresa de desbroces tirou a farola, arranxar esa farola, que son fundidas, costa moito diñeiro, e a empresa dixo que o asumía. Entonces, primeiro, dixo que o asumía, que non había problema, o día seguinte estaba posta. Bien, cando lle dixeron o que costaba volver a levantar a farola, dixo, non, que vou a dar parte ao seguro. E ainda falei a semana pasada con el, a de abaixo da curva, e dixo, sí, asumimos nós, e tal, pero levamos 2 meses con esa farola. A de que está en frente a Tepsa, se foi un camión saindo de Tepsa, debeu xirar, lle pegou coa traseira, non o viu e caeu para ali. E acontece o mesmo. Vale, pois... A farola rompeu, son farolas fundidas, e costa moito diñeiro reparar esa farola. Claro que me gustaría todos os... Pois aproveito para decir que a que está na curva
arriba, subindo o Vilar, está cos tornillos soltos. En calquer momento cae. E esa é outra cuestión. Eu aproveito para dicilo, xa que dice que por averías, bueno, que por accidentes cos camións, que lógicamente, aí habrá que dar parte ao seguro, non digo o contrario, a de arriba está para caer. Entón, eu creo que un mantenimiento, ao mellor, e botarlles un ollo de vez en cando tampouco pasa nada. Xa se les bota un ollo. Está ben. Pero a maiores diso, porque acaba de facer mención a que as farolas, que están medio que, evidentemente, cando se colocaron esas farolas, que non foi este equipo de goberno, se lles meteu uns SPIC, creo que se chaman, de 8 centímetros. Claro, 8 centímetros, isto debería levar un SPIC, pues, polo que me di, de 15 centímetros. E están no aire, é dicir, as farolas están colocadas. Nada máis que eso. Por eso, a facilidade con que caen esas farolas. Vale. Por certo, acaba de dicir que se tuvo que facer cargo o Concello dos 12.000 euros da cadea do Río cando vostede mismo dixo que eso que iba a pagar o seguro do coche que atirou. Entonces non entendo como é. Sí, o seguro do coche, pero tuvemos que facer as gestións, o seguro danos a noso diñeiro, ese é o procedimento, e é o Concello que non asume. Pero paga o seguro, non? Ese diñeiro saiu do Concello ou saiu do seguro do coche? Porque eu pedín ese expediente e tampouco se me facilitou. Saiu do Concello. O seguro, nós facemos os trámites e as negociacións co seguro, porque o seguro non está disposto a pagar os 15.000 creo que eran, o 12.000 e pico máis IVA, os IVAs nos asumen, os temos que asumirnos e eles nos pagan a nós. E logo nós, cando temos o diñeiro, executamos a obra. E por eso foi o retraso. Xa sei que a vostedes non lles gustou e fixeron moita festa con esta cuestión da cadea, pero non vin que Augas de Galicia, bueno, xa que está en zona de Augas de Galicia e que para outras cuestións tanto se apresura a denunciar ao Concello, a denunciar a veciños, neste caso, dixera, caramba, aquí hai un peligro para a seguridade, e non o fixo. Pero bueno, estábamos co tema da moción, introducimos esta cuestión de facerlle a petición a modificar a moción e facerlle a petición á Deputación para que se xa ela a que asume, bueno, pues todas as cuestións relacionadas co que é a vía da Deputación. Ben, votos a favor de aprobar a moción? Todos votos a favor. A seguinte punto é outra moción, creación de comisións mensuais. Jennifer. Moción para a creación de comisión mensuais de seguimento de xestión municipal. Exposición de motivos. Nun sistema democrático, a transparencia e o control da xestión pública son pilares fundamentais para garantir unha administración eficaz, responsable e aberta á cidadanía. No actual contexto político do noso Concello, onde o alcalde goberna en minoría, resulta aínda máis necesario establecer mecanismos de control e seguimento que permitan ao resto de grupos municipais coñecer e evaluar de forma periódica as decisións, proxectos e gastos que se executan dende o equipo de goberno, e máis cando non se está a dar conta de nada do que se fai no día a día das funcións municipais. Especialmente relevante é a necesidade de coñecer en detalle os gastos relacionados con festexos, feiras, proxectos municipais, subvencións, contratos menores e outras actuacións con impacto no presuposto municipal, das cales se piden contas e non se dan. Por todo elo, propoño, primeiro, establecer a celebración de comisións informativas mensuais de seguimento de xestión municipal nas que o equipo de goberno estará obrigado a presentar un informe detallado da execución presupuestaria do mes anterior, relación de gastos relacionados, incluído os vínculos a festexos, contratos menores, subvencións e actividades culturais ou deportivas. Información actualizada sobre o estado da execución dos proxectos en curso, planificación e previsión de actuacións relevantes para o seguinte mes. As comisións serán convocadas na primeira semana de cada mes coa debida antelación e coa inclusión da documentación necesaria antes da súa celebración. Estas comisións terán carácter informativo e fiscalizador e nelas poderán participar todos os grupos municipais con voz, voto e posibilidade de formular preguntas e propostas. E, por tanto, polo que o Grupo Socialista propón que ao Pleno se acorde e se aprobe a creación destas comisións fiscalizadoras e informativas nos termos expostos anteriormente. Ben, Eugenia, queres decir algo? Bueno, creo que moitísimos dos plenos que levamos neste mandato pedíronse reunións con toda a corporación, oposición, cos gobernantes, para dar explicacións e
explicar todo, axudas, obras, todo, previo xa ás comisións informativas e aos plenos. Non se fixeron, non houve ninguna. E auguro que neste caso tampouco vai servir de nada, pero bueno, hai no que intentar. Bien, Julio. Sí, é un punto interesante o de facer esas comisións mensualmente, pero bueno, o que vexo que as que facemos cada 2 meses pois non están aportando prácticamente nada. Tamén, bueno, a xente que traballa, non sei, bueno, ou se vostedes traballan ou non, pero ter que pedir a mañá para vir aquí 5 minutos, 10 minutos, pois tamén pois é un tema que pois pode ser interesante facer as mocións, pero nese aspecto pois tampouco non para ser como as que son agora, pois tampouco non aportan nada. Ben, bueno, a moción que presenta aquí o PSOE, ben, hubo aquí neste mandato, hai un pleno extraordinario que é o 14 de xuño do 2023. Hai un expediente que é o 683-2023, composición das comisións informativas permanentes. E nese punto, 4 votos a favor do BNG e do grupo mixto, neste caso era o PSOE, e 3 abstencións do PP. Esta proposta, a proposta que fai o equipo de goberno, foi a mesma que tiñamos no ano 2019 e no ano 2015. Creo que non sufriu modificación, axustándonos o que di o Regulamento de Organización e Funcionamento das entidades locais. Bueno, a proposta fala, esa proposta que foi aprobada con 4 votos a favor e 3 abstencións, creación de comisións informativas permanentes para o mandato 23-27, e son as seguintes: Comisión Especial de Contas e Comisión de Asuntos Xerais. A composición das comisións, atendendo á proporcionalidade dos grupos políticos existentes, será a seguinte: 2 membros a designar polo grupo do BNG, 2 membros a designar polo grupo do Partido Popular e 1 membro a designar polo grupo mixto. A periodicidade das sesións ordinarias das comisións informativas será bimensual. As sesións realizaránse nos meses pares, febreiro, abril, xuño, agosto, outubro, decembro, ás 10 horas. O día concreto da semana da sesión será determinado en función da convocatoria das sesións. Ben, repasando as comisións informativas, como decía aquí o concelleiro Julio, bueno, antes de cada pleno ordinario e pleno extraordinario, celébrase unha comisión informativa. Podo vos decir algúnas. O 20 do 10 do 23 durou 4 minutos. O 19 do 4 do 24 durou 10 minutos. O 25 do 10 do 24 durou 4 minutos. O 21 do 10, perdón, do 2 do 25, 3 minutos. Bueno, temos así varias. O 3 do 6 do 25, 8 minutos. O 20 do 6 do 25, 5 minutos. O 23 do 7 do 25, 2 minutos. O 21 do 8 do 25, 11 minutos. O 24 do 10 do 25, foi o venres pasado, 5 minutos. Isto sacando a auditoría, bueno, sacando a auditoría a que hora empeza e a que hora remata, bueno, do gestión do programa informático que temos. Creo que en todas as comisións informativas, e máis, creo que recalcamos esta cuestión, dásevos voz, podedes propoñer, preguntar. Facías unha mención antes ao tema dos contratos. Os contratos aparecen ao día no portal de transparencia, entras na sede electrónica do Concello de Mulas e tes esa información aí. Este Concello é transparente. Bien, e a maiores, esta proposta que traes, claro, choca aquí co que di o ROF, a Lei Reguladora das Bases de Réxime Local, que di en municipios de hasta 5.000 habitantes faránse os plenos cada 3 meses. Nos facémolos cada 2 meses, así viña estipulado de antes, e decidimos non cambiálo. E logo no artigo 124 o ROF di
que as comisións informativas poden ser permanentes e especiais, pero sempre a proposta do alcalde ou presidente, procurando no posible su correspondencia con el número y denominación de las grandes áreas en que se estructuren los servicios corporativos. Ben, a maiores desto, porque se fala aquí que non se dan explicacións, non se di... Bueno, estamos cansos, e máis, temos discutido Paula e eu a respecto, porque, bueno, se dá acceso aos expedientes, sempre se dá acceso aos expedientes, pero, bueno, facendo un recopilatorio de todo o que temos para atrás, teño dúas solicitudes que, bueno, vou explicar aos veciños. Unha do 14/7, esta de Eugenia, e outra do 7/7 do 25, de María Jennifer Gómez Galego. Bueno, nesa solicitude, bueno, solicita acceso ao expediente completo das festas patronais de San Pedro 2025, o expediente da instalación dos cargadores eléctricos tanto de Muras como de Viveiró, acceso ao expediente de inversión nos Xardíns da Veiga, da praza e da zona do parque, acceso á memoria para a solicitud da Deputación de Lugo tanto da axuda para as festas patronais, que foron 30.000 euros que nos dio vicepresidencia, como para actividades de mocidade no rural, 21.000 euros, campamento de verán, un de Nadal e as actividades de apoio, acceso ao expediente de licitación da organización do campamento municipal, así como requisitos solicitados para as empresas que se presentan. E por último tamén, acceso á memoria e documentación presentada por Atlantic Ponte, que foi a empresa que levou o campamento para o desenvolvemento do mesmo. Bien, esta solicitude do día 7. O día 14, o alcalde contesta esa solicitude. Bueno, en vista da normativa existente, que existe, e, bueno, é unha concelleira que ten acceso a isto, resolvo dar acceso aos seguintes expedientes: o 387/2027, festas patronais, 193/2021, instalación puntos de recarga vehículos eléctricos, 199/2021, mellora en posta de valor de zonas verdes, 461/2025, contratación servizo campamento 2025 e 289/2025, mocidade. Se notifica. Hai 10 días para acceder a notificación. Notificase o 14 ás 12:50 e rexeitada o 26/7 do 25. 10 días, bueno, máis de 10 días despois, é cando aparece rexeitado o dereito de acceso á información pública por parte dos cargos públicos. Dudando sobre esta cuestión, por estas discrepancias que tiña Paula e eu, non, de se accedían ou non accedían, ou que era o que pasaba, sacamos un informe de auditoría dos distintos expedientes. Informe de auditoría do ficheiro 387/2025, que son festas patronais. O 14/7, a secretaria do Concello dame acceso a min. O 14/7, ás 11:58, 44 segundos, dalle acceso tamén no mesmo momento a Jennifer Gómez Galego, perdón, a Manuel Requeijo, retíralle esa autorización e cámbiame polo de alcaldía, pero danos autorización a usuaria María Jennifer Galego Gómez e a alcaldía. O 193 cargadores eléctricos o mesmo, mellora e posta en valor de zonas verdes 199/2021 o mesmo. O 14/7, digo o mesmo porque se dá autorización o 14/7 e non se volve ter acceso a este expediente. O de mellora e posta en valor de zonas verdes o mesmo. Contratación, servizo campamento 461/2025 o mesmo. O de mocidade 289/2025 o mesmo. É dicir, as auditorías que temos indican que se solicita información ao Concello, logo dice que non se dá esa información ao Concello, que o Concello non dá, o alcalde, porque ao final todo se centraliza na figura do alcalde, que o alcalde non dá información, non dá permisos, bueno, e entón, para rematar o tema da moción, non podemos vir aquí a montar estas cuestións con propostas como esta, é dicir, o alcalde
cada vez que se lle pide autorización para acceder a un expediente... Pero, sí. Perdón, dice que rexeitei. Eu non rexeitei. Pois aquí... Pero que sí que abren. Eu teño documentación esa. Pois aquí aparece para nós... Pois eu, cando queiras enseño, porque eu teño esa documentación. De feito, no anterior pleno fixenche unha pregunta do tema das festas do San Pedro, que non me contestache, increpácheme, pero non me contestache. Pero ao final lle vou a contestar. Non, é que esas mismas preguntas sobre eso o traía outra vez. Bien, esas festas... Entón non diga que a rexeitei, porque eu tuve acceso a esa información. Bueno, entonces minte. Por que minto? Non, minte o programa que temos no Concello, quero decir, é dicir, se a nós nos dice que non se accede, entendo que non se accede. Bueno, eu podo ensinar aquí. Pero que eu quere que lle diga o de que trata a información? Bueno, porque se accedín, entendo que eu sei, estou perfectamente do que... Non vamos a entrar en esa... non entramos, non interesa. Bueno, a información que manexo é a que me dan no Concello e a que temos no noso programa, que creo que é un programa fiable. Entonces, o que lle decía, o ROF non permite cambiar, facer unha modificación de algo que corresponde á alcaldía, o equipo de goberno, e que non se vai a facer. E a maiores, para aclarar para os veciños, nos damos información a todo o mundo, acceso aos expedientes, pero hai que acceder, leerse... Voy a repetir que accedín aos expedientes. E se quero, enuméreme un por un que lle digo de que trata o expediente. Non se trata neste pleno de e digo os puntos, sí, pois entonces non diga que non accedín aos expedientes. E sí que teño outros nos que non se me deu acceso á información. Sí, bueno, eu teño as auditorías que Vale, sacamos... eu digo que eu teño a información do expediente. A ver, entonces, de onde a saquei? Me parece moi ben, pero hai unhas cuestións que vostede dixo no pasado pleno que non se corresponden coa realidade, entonces permítame que dude que accedese, pero bueno, a moción, como lle decía, a moción non o permite o ROF, creo que... No, porque é unha proposta da alcaldía, debe ser del alcalde que la... E a maiores diso, o que quería decir era, creo que está dictaminado, que hai un informe nese sentido, non? Bien. Entón, imos a votar, non imos a falar nada máis. Pero que porque vamos votar, se non se pode facer. No, neste caso non se pode. Céntrese, señor Requeijo, non podemos votar. O seguinte punto, moción, estudio e implantación, contenedores... Perdón, antes de pasar ao seguinte punto. O mesmo que lle digo a concelleira do Partido Socialista, yo digo a concelleira do Partido Popular. Vostede tamén solicitou acceso a expedientes. O preparar documentación para acceder ao expediente implica que a secretaria ten que dedicar unha mañá, no seu caso era un expediente máis pequeno, pero ten que dedicar tempo a preparar esa documentación. E acontece o mesmo. O día 14 solicitou acceso a un expediente, se lle contestou o 16 que podía acceder a ese expediente, a hora de registro de saída é o 18 do 7 do 25 e estivo hasta o 29 do 7 do 25 á súa disposición e non accedeu ao expediente. Entón, despois, non veñamos aquí ao pleno a decir que non se permite acceder aos expedientes. Dirame que sí, que tamén que vostede accedeu ao expediente e que está mal o programa. Non sei que expediente é porque non o dixo, non o oín agora mismo. Eu sei que houbo fallos... de camiños municipais. Aclaro yo. Solicitou acceso ao expediente... pero creo que chamei varias veces a Silvia, e non sei se algún día a Josecho, porque o gestiona, colocos por orden de data. Eu non sabía. Eu eso non sabía. Si queres tamén xo enseño, o meu gestioname funciona distinto ao teu. Non me teñen que enseñar nada, teñen que medir cando falen. Medir non, tedes que decir non contar mentiras, eu polo menos non contamos mentiras. Eu chamei, creo, a Silvia e a Josecho varias veces porque non me aparecía no meu gestiona, hasta que nos dímonos conta que van ordenados pola fecha que ten a carpeta. Entón, creo que son do 2021, están ao final de, creo, 2021 ou 2022, creo que están ao final de todo das páxinas do Gestiona. Entón, estuve que ir pasando 10 páxinas que temos, ou por menos teño eu, no Gestiona. Que sí, ao mellor, nese momento foi un erro meu, pode ser, pero que tiña acceso, sí, pero na primeira páxina eu esperaba
que todo o que subides no momento dos plenos e das comisións sale na primeira páxina, por orden de data. Neste caso non me din conta e non sabía que estaban na última páxina. Pero eu accedín, teño os guardados no meu ordenador e ali teño acceso. Bueno, entón non foi culpa do Concello, foi culpa de que vostede non... Estou dicindo votándolle a culpa a vostede, Bueno, non? no, pero digo Un yo, error, cando parte se fala miña, aquí, informático... acaba de votar unha proposta, creo que votou a favor do tema de... Non votou a favor, pero estaba comentando de que non había transparencia, de que tal, que cual. Bueno, eu creo que é importante aclarar esta cuestión. Cando se solicitan cousas aquí ao Concello, se dá toda a información que se pide. Outra cuestión é que vostede non queira acceder ou non acceda e logo se líe cando ten que mirar os expedientes, porque, por certo, se permite o acceso a un único expediente, que era, vamos, é o que parece no decreto. Fundamentos, tal, dar a través do expediente electrónico no aplicativo Gestiona, 824/2021, creo que non é tan complicado, e no caso de Jennifer eran 5 expedientes, creo que... E tuven acceso a todos. E teño a documentación toda. Non a rexeitei. E creo que no anterior pleno lle fixen preguntas sobre eses expedientes. Vou contestar, non se preocupe. Imos a pasar á seguinte moción. Julio. Solicitude de estudo de implantación de colectores soterrados de residuos urbanos. Antecedentes obxecto. Por medio do presente escrito, solicito que o Concello de Muras inicie con carácter preferente un expediente técnico-administrativo para a implantación progresiva de colectores soterrados en puntos estratégicos do casco urbano co fin de mellorar a higiene pública, a estética urbana e a eficacia na xestión de residuos municipais. Esta solicitude formúlase para o seu debate no pleno municipal e, no seu caso, para a remisión ao órgano competente, Servicio Técnico Municipal, Secretaría de Intervención, para a elaboración do proxecto, estimación económica e calendario de execución. Exposición de motivos, higiene estética, higiene e salubridade pública. Os colectores soterrados reducen a proliferación de vectores e datos roedores, minimizan cheiros e facilitan a limpeza e higienización dos puntos de recollida ao concretar o foso baixo rasante, a modernización e buzón de depósito, o que incide directamente na saúde pública e na percepción de limpeza do municipio. Mellora de estética urbana. A soterración reduce o impacto visual da illa de colectores tradicionais, mellorando a imaxe do casco urbano, protexendo o patrimonio paisaxístico e favorecendo o atractivo para residentes e visitantes. Eficiencia na xestión de residuos. Estes sistemas, combinados coa recollida selectiva e protocolos de mantemento, contribuyen a unha maior separación na orixe e facilitan operacións de carga e compactación, aliñándose cos obxectivos de reciclaxe e economía circular. Estes beneficios están documentados en experiencias en municipios galegos que implantaron sistemas de colectores soterrados. Fundamentación xurídica e normativa aplicable. A continuación relátase a normativa básica que sustenta a competencia e a obriga de promover sistemas de xestión de residuos coherentes coa protección de saúde pública e o medio ambiente. Decreto da Unión Europea, Directiva Marco sobre Residuos 2008/98/CE, polas súas posteriores modificacións, establece a xerarquía de residuos, a obrigación de previr a súa xeración e promover a preparación para a reutilización e o reciclado, principios que orientan as políticas locais de recollida e tratamento. Normativa estatal, Lei 7/2022, de 8 de abril de residuos e solos contaminados para unha economía circular. Establece obxectivos de recollida separada, preparación para a reutilización de reciclado e impón ás administracións a adopción de medidas necesarias
para acadalos. Artículo 25 e seguintes. A lei reforza o papel das administracións locais na organización de recollida e tratamentos de residuos municipais. Normativa autonómica. En Galicia, Leis 6/2021 do 16 de febreiro de residuos e solos contaminados de Galicia. Regulación autonómica aplicable no territorio galego, que incluye previsións sobre instalacións de xestión, autorizacións e plans económicos municipais en materia de residuos. A Xunta dispón, ademais, de ferramentas e listados de instalacións de colectores soterrados e actuacións financiadas. Competencia municipal. A Lei 7/1985, reguladora das bases do réxime local, atribúe ás entidades locais competencias en materia de limpeza viaria e xestión de residuos sólidos urbanos, competencias que habilitan ao Concello para planificar, contratar e implantar sistemas de recollida, entre eles solucións de colectores soterrados, ben de forma directa ou mediante mancomunidades ou consorcios. En consecuencia, a proposta de implantación de colectores soterrados apróiase na obriga das administracións de garantir a correcta xestión de residuos, a protección da saúde pública e o cumprimento dos obxectivos de economía circular fixados pola normativa europea, estatal e autonómica. A proposta concreta das actuacións solicitadas é a aprobación do inicio do expediente no próximo pleno para encargar aos servizos técnicos municipais ou se procede a empresa externa mediante contrato menor ou encomenda a redacción dun proxecto básico e estudo económico para a instalación de colectores soterrados en 3 emplazamentos pilotos. Estimar ou incluir unha partida orzamentaria inicialmente orientativa para 2026 ou exercicio contable que proceda, e busca de financiamento externo, Xunta de Galicia, fondos europeos, fondos de cohesión, programas autonómicos, e o emplazamento piloto é suxeridos a adaptar por técnicos que poden ser a plaza ou entorno do casco histórico, acceso principal ao núcleo urbano, zonas de concentración onde haxa comercio e hostelería, e solicitude de informes á Consellería de Medio Ambiente, servizos de recollida de residuos da Xunta para expoñer liñas de subvención existentes, e contacto cos concellos veciños que xa os implantaren para pedir memorias técnicas, custos reais de execución e mantemento. Un plan de mantemento e explotación que o proxecto inclúe o protocolo de limpeza, de higienización periódico, contratos de valerado compatible coa frota actual e orzamento de explotación anual estimado. Un calendario que proposta de fase piloto, un ano de execución dende a contratación, avaliación ao ano e extensión progresiva en función dos resultados e orzamento orientativo e fontes de financiamento, posibles fontes de cofinanciamento, programas da Xunta de Galicia, fondos de cohesión europeos, plan de investimento provincial ou mancomunidades, e fondos europeos relacionados con a economía circular e recuperación verde. Tamén pode valorarse a fórmula de contratación por acordo marco ou mancomunada con concellos próximos para reducir custos unitarios. A petición concreta e a moción solicito ao Pleno do Concello de Muras que se admita a trámite esta proposta e se inclúe na orde do día do Pleno. Se encomenda aos servizos técnicos municipais a elaboración do proxecto básico de implantación de 3 colectores soterrados piloto, estudo técnico, memoria, orzamento e cronograma, e que se solicite á Xunta de Galicia información sobre líneas de subvención, expedientes IRGA das actuacións similares para a súa posible cofinanciación. Despois teño aquí uns puntos do centro onde pedimos se tivestes información, acceso á información, que serían a calle Enrique Guzmán xunto ao local social, que é un local que é moi transitado durante todo o ano, no verán por nenos, onde se van campamentos. Está ao carón tamén da entrada dunha vivenda particular, na outra esquina da rúa con Apóstol Santiago, que tamén aí se fan reunións, creo que os veciños desas vivendas, a plaza de Vilalba, que tamén é un sitio que non está moi adaptado ali, xa que os coches salen do aparcadoiro pegados onde están os contedores, hai pouca visibilidade cando se sale para incorporarse ao carril da estrada. Tamén na rúa Margarida número 5, ao lado das vivendas do edificio das vivendas sociais, que tamén están ali na cuneta. Despois na Plaza da Galeguidade, en frente do supermercado,
E, por último, na rúa José Ferro Ribeiro, no barrio da Volta, que tamén está ali no aparcadoiro dun local de hostelería, que sería esa moción. Eugenia, non sei se queres comentar algo. Bueno, fai uns anos fixéronse uns cubrocontenedores de madeira e soleras de formigón a través do Obradoiro de Emprego, no que se tuvo un coste bastante importante. Agora pídense enterrar contenedores. Non vexo unha obra necesaria ahora mesmo. Nun futuro pode ser, según se vayan deteriorando eses cubrecontenedores e esas zonas, podese ir incorporando algún contenedor dese tipo. Sí que vexo necesario, de forma urxente, solucionar un problema dun veciño que hai que ten a vivenda na rúa Enrique Guzmán. Non sei se a solución é enterrar 3 ou 4 contenedores ali, sustituindo os de plástico que temos todos. Nós creemos que a solución inmediata ahora mismo, vendo despois a solución se eses contenedores subterráneos, a solución ahora mismo sería solicitar, ou que o alcalde proceda, como o alcalde, a cambiar a ubicación deses contenedores para outro sitio que non moleste a ningunha vivenda habitable, a ningún veciño e que non lle provoque nin malos olores, nin infección de plagas de animales. Apartando os contenedores, apartándose esa vivenda, tamén apartámoslo do local social, que está transitado por nenos, por xente maior, pero, a ver, creo que é máis peligro para a saúde dos nenos que sempre andan xogando e collendo cousas do suelo. Eu pido, ou nós pedimos ao Partido Popular, cambiar a moción e dar unha urxencia e preferencia a arreglar o problema deste veciño da rúa Enrique Guzmán. Si se cambiara, pareceríame ben, en un futuro, a mellor cambiar os contenedores normales por os contenedores subterráneos. Nada máis. Jennifer. Eu considero que a proposta está ben, é factible, pero creo que non é o momento de levála a cabo. Hai outras prioridades no Concello, he visto o presuposto que é inexistente, os orzamentos que son inexistentes, a incumprimento de gasto que temos, que hai que reducir gasto e incrementar ingreso. Non considero que esta obra ahora mesmo seña necesaria que se tiña que gastar nela. Si que é certo que vexo máis prioritario licitar o contrato de recollida de basura ou modificalo para que ao mellor se desborda a basura nestas zonas, pois recollela máis habitualmente ou separar os contenedores das vivendas ou o que seña, sempre cando non supoñan un perxuízo tampouco aos negocios que teñan que levar a basura a outra punta da calle. Nada máis. Ben, o Concello está, co Concello de Ourol e co Concello de Xermade, está estudiando ou está traballando na licitación do servicio de recollida do lixo. Xa levamos tempo traballando, é un tema lento. O Concello de Muras ten un gasto por veciño, cada veciño do Concello de Muras gasta 160 €, non os gasta directamente porque o recibo son 40 a 49, creo que son, pero o coste de cada veciño de Muras son 160 € anuais. Eso, por un lado, por este comentario de sacar unha licitación, estudio e tal. Estamos vendo cal é a maneira, somos poucos veciños, e o servicio de recollida ten moita kilometraxe, hai moito lixo para recoller e, bueno, ten un coste. A maiores deso, Sogama, o ano pasado, bueno, incrementou o gasto, pasou, creo que de 60 a 100 e pico euros, que lle ten que pagar o Concello para reciclar ese lixo. E respecto á moción dos contedores soterrados, nos de entrada sí que víamos, bueno, parecía interesante esta cuestión dos colectores enterrados, dos contenedores soterrados, e, bueno, falamos con outros concellos, falamos con empresas que se dedican á recollida de lixo, e o que nos trasladan é, primeiro, que os contenedores de lixo soterrado non son estancos. Chega un momento en que o líquido se derrama. Ese líquido ten moita, bueno, é moi ácido,
queima os contenedores, acaban estropeados e eso ao final, a larga, bueno, esos contenedores son hidráulicos, acaba xerando moitos problemas. Ten que vir unha empresa especializada para limpialos, porque senón eso acaba cheirando, e logo bueno, o feito de que esteñan en contacto con produtos que son tan ácidos, tan con esas lixías e tal, que se acaban estropeando. A maiores deso, o camión de recollida que temos aquí no Concello é un camión que ten carga traseira, que sí que é certo que hai camións que teñen carga lateral, que son os menos, pero temos un problema. Se o camión que ven recollendo, facemos unha licitación, o camión que ven recollendo ten carga lateral, se se estropea ese camión, temos un problema, que non se van poder valeirar os contenedores. E logo a maiores disto tamén, que eu creo que aquí temos que ser prudentes, falábame da empresa de limpeza que temos aquí no Concello dunha cuestión que a limpeza desos contenedores é moi peligrosa e que xa non é a primeira vez que falece alguén limpiando eses contenedores. E isto todo, a maiores, o que vos comento é, nós cando chegamos aquí ao Concello non había os puntos como están diseñados agora, creo que se trouxera a pleno e faláramos de chegar a un consenso para que os contenedores non estiveran ciscados en distintas rúas, en distintos sitios. Entonces, fixeron os cubrecontenedores con coas escolas taller que había de carpintería e eses foron os puntos que consensuamos cos veciños. Todos os puntos que temos agora están consensuados. Claro, eu podo entender que pode haber momentos puntuais, pois no verán con maior calor, pois que haxa algún cheiro, sobre todo ao lado dos, bueno, donde sobre todo as empresas de hostelería deixan o seu lixo, pero claro, buscar alternativas aquí en Muras tamén me parece complicado, basicamente porque o Concello, non sei, eu non vexo, bueno, en fin, ese contenedor en concreto que estamos falando de Enrique Guzmán, bueno, se pode valorar unha alternativa, pero bueno, eu non lle vexo unha alternativa a ese contenedor sin que os veciños se queixen porque teñan que desplazar ou non. Eu creo que xa no seu momento xa houbera críticas por retirar determinados contenedores e bueno, podemos falalo e podemos miralo. Entón, bueno, o equipo de goberno vai a votar en contra desta moción por estas cuestións que estiven enumerando, fora de que ao principio nos parecía unha proposta, bueno, que podía ter encaixe e encaixar coa nosa liña de actuación. Entón, bueno, imos a votar. Votos a favor desta moción, perdón, votos a favor desta moción, votos en contra, 5 votos en contra. Ben, pasamos á seguinte moción, moción 8, posta en valor a antiga banda de gaitas de Muras. Que a formula Julio tamén. Sí. Solicitude de posta en valor da antiga banda de gaitas de Muras, valor etnográfico da banda e traxe propiedade do Concello. Por medio da presente, no exercicio das competencias municipais en materia de protección do patrimonio cultural, sométese a consideración deste Concello a proposta de posta en valor da antiga banda de gaitas do Concello de Muras, actualmente disolta, a cal tivera grande repercusión e mesmo chegou a estar nos anos 90 na Liga Galega de Banda de Gaitas, habéndose celebrado a mesma neste Concello no ano 2001, con grande éxito de participación e importante asistencia de público. Todos nos lembramos dos traxes que foron adquiridos para os integrantes da banda de gaitas e que lamentablemente levan anos guardados en bolsos, ignorando realmente o estado no que se atopan. Estes traxes, ademais de contribuir un testemunho material da tradición musical e etnográfica de Galicia, enmárcase dentro do patrimonio cultural inmaterial e material, cuxa protección está respaldada pola normativa vigente, entre a que destacan a Lei 8/1995 do 30 de outubro de Patrimonio Cultural de Galicia, que establece a obligación de conservar, protexer e difundir os bens culturais, e a Lei 6/1985 de 25 de xuño do Patrimonio Histórico Español, que recoñece e responsabiliza das administracións públicas na conservación de elementos de valor histórico e cultural.
Xustificación da proposta. Valor etnográfico e cultural. Os traxes constituen un ben material vinculado á identidade musical e cultural de Muras. Preservación institucional. Actualmente atópase fora de uso e a súa exposición garante a súa conservación e protección fronte ao deterioro. Difusión e educación patrimonial. A exhibición permitiría ao público coñecer a historia da banda e a indumentaria tradicional galega, cumprindo coa función de educación e difusión do patrimonio. Aproveitamento de instalacións municipais. Proponse a súa exhibición nun local social municipal acondicionado como espazo expositivo, respetando os estándares de conservación e seguridade recomendados para bens culturais. A petición concreta de moción é 1. Inventario e catalogación técnica dos traxes indicando o seu estado de conservación. 2. Conservación preventiva, mediante medidas de almacenamento e mantemento adecuadas. 3. Exposición pública con paneis informativos que contextualicen os traxes dentro da historia cultural de Muras. E 4. Posible colaboración con entidades culturais locais e a comunidade educativa para actividades divulgativas e visitas guiadas. Esta iniciativa preséntase como unha acción fronte á situación de abandono que se atopan tales bens, sendo unha obriga que compete ao Concello conforme coas competencias que ten en materia de protección, xestión e difusión do patrimonio cultural, garantir a conservación dun ben histórico e fundamentando a identidade cultural local. Esta sería a moción. Eugenia. Nun pleno, o Grupo Municipal Popular falamos dos traxes e de todo relacionado coa banda de gaitas, para dalo en valor e que se tuvera cuidado, tanto os instrumentos como os traxes como os trofeos. Pedimos que se deberían ter cuidados en un local vacío e con bastante humidade, como estaban daquela, agora non sei onde están. Entón, gustaríanos, ou polo menos a min, gustaríame asistir un día e que nos invitara vostede a velos, a todos os que estamos aquí da corporación, a ver o seu estado, xa que vostede dixo nese pleno que pagou a alguén para o seu mantemento e que estuveran en bon estado. E dudo moito deso que fixera eso. Ben, Jennifer. A mí parece unha boa proposta porque é algo que pon en valor pois, parte da nosa historia, que seña un paso por Muras. Non supón, creo que moita inversión hai que buscar o sitio e simplemente algo que se adapte a parte dos traxes. Sí que me gustaría que se puñeran tamén os instrumentos de percusión porque están na casa do médico. A última vez que se viron estaban na casa do médico arriba nunha habitación, entón sí que sería igual bonito pues, ter en valor esa parte que foi de Muras e que moita xente de Muras a llegar da pois, o recuerdo. Ben, bueno, dentro do equipo de goberno nos parece ben a proposta, pero queríamos engadir que o mellor sitio para que, falando co colexio, o sitio mellor para estar este material fose o colexio. Teñen un montón de espacios valeiros, ali eu creo que se conservan, bueno, que mellor sitio que onde están os nenos para que les vexan e tal. Habría que darlle forma, porque o que vexo dos locais, a excepción da Casa do Médico e da Casa do Rouco arriba de todo, pero, bueno, non é sitio para que acceda a xente a velos. De todos os xeitos, a persoa que fixo os traxes no ano 18 ou 19, comentaba yo antes a Paula, estivo revisando os traxes porque nos tiñamos medo que se estropeasen e, bueno, ela os estivo revisando e dixo que estaban en vos estado, que Carmen. Entón, non sei, se queredes facemos isto, falamos coa directora do colexio ou con inspección e montar ali unha sala, bueno, onde se pode recoller iso. Vale, ben, votos a favor de, bueno, desto de falar co colexio e ver de montar ali unha exposición e, bueno, un espacio para conservar e exposición pública dos traxes e instrumentos musicais. Votos a favor? 6 votos a favor. Ben, as resolucións de alcaldía están a disposición dos distintos grupos desta corporación. Rogos, punto número 10. Non sei se tedes algún rogo. Eugenia. Bueno, no pleno de 30 de outubro de 2024, fai un ano,
pedimos o arranxo do aparcamento do cementerio municipal. Sei, por oídas, que se estropear esa zona que hai cimentada, unha grúa de alta tonelaxe, un camión ou algo deso, non sabemos, non se falou máis dese tema, non sabemos se está desesperando, se hai un seguro que se faga cargo ou eso, pero é que tampouco non pode estar como está, que está o cemento levantado, casi non se ve coa erva. Estes días que acuden bastante xente ao cemiterio, pois a mellor algún coche que dá aí atascado, ou que sexa, pois a mellor señalizar ou que sexa, para que non se aparque nesa zona. Eu acudín ao cemiterio como moita xente que ten aí familiares, e pido tamén, bueno, está rozado, está ben este ano, hai que dicir que sí, pero dentro pido que se pase de vez en cando unha hidrolavadora pola zona de cemento, non pido que o pasen polas tumbas, cada un nos encargamos do noso nicho ou tumba, pero pola zona de cemento porque está toda che de musgo, negra, e dá mala presencia. E despois na zona que hai ali como un xardín, pois hai un salgueiro bastante alto que está tirando as follas, está manchando todo o que é as aceras do cemiterio, e máis hai un montón de unhas silvas moi grandes, cada vez avanzando máis para a zona onde hai uns bancos. Tamén pido que se limpien e que se rocen e que se poña todo en boa presencia. Creo que non é nada fora do normal, cuidar eso creo que non costa tanto. Por iso a hidrolavadora deberíase pasar ao mellor fai 20 días antes de que a xente acuda a limpiar os seus nichos. Tamén nesa mesma zona, en Chao do Currás, temos un dos remolques novos do Concello que se subvencionou pola Diputación, ten ali a pegatina e pon 21.000 euros, pois está ali a intemperie, todo oxidado, caíndolle a pintura que era verde, agora xa vai en zona, xa vai oxidado. Entonces o Partido Popular pedimos que se garde ese remolque ou na nave do Concello se hai sitio, e se non, se é que pode pasar coa basura que hai no punto limpo, gardalo na nave do punto limpo, que hasta fai pouco non estaba tan chea de cousas e de obxetos, pero se pode pasar coa basura xa sería unha gran cousa. A carretera da Balsa, sabemos que a Diputación arranxou un tramo, sí, está a xente contenta, pero ora queda outro tramo. Como nós na oposición non podemos facer nada, como alcalde gustaríame que volviera a insistir que arranxen urxentemente eses tramos, que a xente que ten que vir a Muras pois ten que pensar moito poder vir ou non por o estado en que está a carretera. Na Praza do Viveiro hai un cubre contenedores, como é aquí no centro. Retirouse o contenedor de vidrio, ou por menos apartaron para un lado, fai un tempo, e ora hai un montón de botellas tiradas, cubertas de maleza, de ortigas, está todo ali tirado, todo abandonado, creo que non debería estar así. Haxa ou non o recolledor do vidrio, polo menos recollelo e traelo, pois alguén, un empleado do Concello, traelo e tiralo en algún contenedor de aquí. Fíxose unha vez unha comisión evaluadora das axudas da luz, fíxose un ano no seu despacho, estábamos todos, miramos caso por caso e soupemos o que recibía cada un. Por que non se volveu a facer? Esa é a miña pregunta. E tamén, por último, se se pagaron os premios da Feira do Potro. Jennifer. Na apartado de preguntas do pleno anterior, vostede comentou que había uns decretos que levaban informes previos e que se estamos conformes ben e senón que tampouco lle preocupaba sobre este tema. Entón, vindo os decretos desta partida, eu atopo varias cousas que sí que me gustaría que se matizara. Son decretos como, por exemplo, unha compra dunha desbrozadora de 13.750, dunha trituradora de 11.000 e pico euros,
Pero despois tamén vemos subcontratacións de limpieza, porque entendo que esta desbrozadora e esta trituradora son para servicios de limpieza do Concello, pero logo vemos que hai subcontratación de limpieza dos camiños por importes de uns 18.000 euros. Hai outros decretos, como é o 497, custas procesais que condenan ao Concello de Muras, unha asistencia xurídica de 4.235 euros. Eu entendo que isto corresponde ao xuicio de Antón, da solicitude da compatibilidade. Dice vostede que temos que ser sensatos cando votamos. Eu creo que vostede tamén ten que ser sensato cando sabía que había empleados do Concello que estaban tamén con un contrato por sentenza que había que facerlles unha licitación para a plaza, chega o señor Antón exercendo os seus servicios da mesma forma que estaban os outros traballadores, presenta unha demanda co Concello que se lle aproba. Esa demanda, Antón creo que facturaba os seus servicios a través de factura cobrando ese importe con IVA e con IRPF. Nos a maiores agora, pola sentencia do xuicio que se perdeu a través do Concello, hai que pagarlle a Seguridade Social a maiores deses pagos que estuvo recibindo porque se considera empleado do Concello, sin plaza adjudicada e sin renovar a RPT que no seu momento, no 2023, cando Antón cando puxo a demanda, se lle comentou a vostede, cando se falaba do seu sueldo, era unha das propostas que eu lle fixen, que actualizara a RPT do Concello. Hai outro decreto dunha sanción de Augas de Galicia, é a terceira ou a cuarta sanción que vexo que se lle fai ao Concello de Muras dende Augas de Galicia por 2.098 euros. A mí gustaríame saber a que son debidas estas sancións, porque xa digo, é a terceira ou a cuarta que hai, non se aclara no que é o decreto a que ven a esa sanción. Despois atopámonos co decreto dun pago a Mar de gastos de piscina deste ano, 14.160 euros de socorrismo e de mantenimento. O doble prácticamente que o ano pasado, que a mitade de servicio que o ano pasado. Decreto 332 do Trail das Vestas. Vostede licitou e eu pregunteille se o Trail das Vestas o importe era de 28.820 e díxome que era unha licitación para 2 anos, pero vemos que os 28.800 euros é para este ano, non o de 2 anos. Polo tanto, nese momento quen minteu foi vostede, cando dixo que era para 2 anos. Axudas da luz. Nos decretos hai 6 denegacións de solicitudes das axudas da luz. Outro punto que tamén lle toquei no anterior pleno, vostede dixo que os requisitos agora, que os que cumpriran os requisitos iban ter os 700 euros para a axuda da luz. No seu decreto 380, como eu ben lle dixen, 700 euros son os que teñen as rentas menores de 15.000 euros. Non todos. Está firmado no seu decreto por vostede. Polo tanto, nese momento quen mentía era vostede. Non todos vamos ter acceso aos 700 euros, só os que teñan as rentas menores de 15.000 euros. Non todos os tramos. Se cumple co decreto que vostede fixo no seu momento. Despois, con respecto ao expediente de San Pedro, vostede fíxome unha puntualización na que dice que o alcalde conclúe a resposta indicando que fan cos ingresos o que lles indica a Secretaría de Intervención. Entón, a min gustaríame saber onde están os ingresos das tasas que teñen que pagar os toldeiros ou os puestos que se poñen no San Pedro. Sempre se tuvo ingresos cos puestos que se poñen no San Pedro. Entón, a min gustaríame saber onde están eses cartos, porque no expediente ao que tiven acceso e que revisei non aparecen estes ingresos. Só aparecen, como ben lle dixen, ou polo menos no momento en que o accedín ao expediente, a contratación das orquestas e o grupo de luz. Despois, tamén lle preguntei onde constan os ingresos das probas deportivas, da milla e do trail, porque se contrata a empresas para
organizar este tipo de eventos, pero despois non sabemos os ingresos os cobran esas empresas a maiores dos cartos que veñen da Diputación para pagarlle esas empresas ou se ingresan en algún sitio do Concello, porque non aparecen nos expedientes. Se se contrata unha empresa, como é o caso da Feira do Poltro, a que se lle paga 7.000 euros para organizalo, é ela que leva os cartos desas tasas municipais ou non? Eso é o que queremos saber. Por último, gustaríame saber tamén onde están, o sea, en que punto está a actualización dos números locais das vivendas, porque está aprobado en pleno fai máis dun ano e medio. Vostede díxonos que dependía de que houbera un servicio dun técnico para que o valorase. Temos entendido de que hai un técnico que ven de Betanzos que pode realizar ese traballo ou que a Diputación tamén suele facilitar este tipo de técnicos, pero non sabemos nada desta partida, algo que está perxudicando a veciños que, como teñan subvencións pedidas para as ventanas, como foi no meu caso, a perden, porque non corresponde a referencia catastral co número que hai actualmente na vivenda. Despois tamén me gustaría saber, que isto é outro punto que vi en varios decretos, que se está dando contadores de auga para uso doméstico, altas de auga para uso doméstico en varias zonas do Concello. Hai uns veciños en Casateita, xa lle dixen en varios peregnos, e outros nas Cuiñas que solicitaron auga e contador, que non tiñan problema en pagala. E o que me dicen é que non entenden como hai dúas fincas na calle Enrique Guzmán con contadores cando non son para uso doméstico, son para uso de huertos. Entón, non se trata en ningún momento de sacarlle auga a eses veciños, trátase de que se uns teñen auga, os outros tamén lles hai que dar servicio de auga. Entendemos así, entón non entendo porque uns sí e outros non. E por último xa vexo que hai algún pago das axudas de estudiantes feito. Gustaríame saber cantas familias solicitaron a axuda, porque aquí constan solamente 3 pagos, unha partida de 12.000 euros para axudas a estudiantes. Se só foron esas 3 personas as que solicitaron esas axudas, non superan os 1.500 euros. Entón, o que a medida non funciona, ou que chegou tarde e as familias non tiñan ao mellor xa posibilidade de justificación, porque estas axudas eran do 23 ou do 24, entón gustaríame saber a que se pode achacar esta baixa participación nas axudas. Julio. Non teño problema. Rogos, preguntas, todo. Ben, bueno, para rematar xa. Respecto ao cemiterio municipal, nos cada certo tempo facemos unha limpeza do cemiterio municipal. O arranxo do cemento ao que te refires ti, eso corresponde ya á Diputación. É un espacio da Diputación. Sí que é certo como traedes a min, e eu lle lo traslado á Diputación, como me traen outras problemáticas que hai na Lugo 540, e eu lle traslado a Javier Arias, ou os de mantemento das estradas. Pero non é un tema que nos corresponda no Concello facer o arranxo do cemento, que eso non é do Concello, nin terreo do Concello, está feito ali, pero eso é da Diputación. Eso, bueno, pero entón debería ser a Diputación quen faga esos arranxos. Ben, bueno, o alcalde atende as cousas do Concello de Muras e pódelle trasladar a outras administracións a situación de determinadas estradas, pero que actúen ou non actúen, non van a facelo porque eu sexa o alcalde de Muras nin deixe de selo. Respecto á limpeza do cemiterio municipal, bueno, se pode facer, pero non se ten feito ata agora por unha cuestión das mermas de auga. O mesmo que me decía das aceras, tamén se parou, se quería facer a limpeza da acera da volta para baixo, pero, bueno, no verán os pozos baixan e non queríamos quedarnos sin auga. De todos os xeitos, hai unha cuestión que mencionaches. Todos os anos se fai a limpeza do cemiterio municipal. Respecto ao remolque do Concello, bueno, imagino que o puxeron ali, pero que o quitaran. Sobre o punto limpio. Bien, este punto limpio que temos aquí, fixose unha obra no ano 18, eu sei da situación do punto limpio, e dá vergonza, o dice o alcalde de Muras, dá vergonza,
pero ten que darse conta que o punto limpio é o único que temos ao redor daqui. Nin Ourol ten punto limpio, nin Xermade ten punto limpio, e ali se fixeron actuacións de distinta índole. Pecharonse as cancelas a reventaron, puxose rede, tiraban as cousas por encima da rede e ao mesmo tempo forzaban as redes. E logo volvimos a intentar poñendo outras cancelas máis adentro, o que facían era tirarnos a basura diante da rede. Por eso se decidiu deixalo aberto e que a xente acumule. Por lo menos temos a basura centralizada, temos pendiente ir a facer a separación, porque a recollida de lixo, de reciclaxe, de rodas, de colchóns, bueno, o Concello está gastando todos os anos moitísimo diñeiro nesa reciclaxe e somos conscientes da situación e hai que arranxalo. Respecto á Estrada da Balsa, pois o mesmo. A Estrada da Balsa é unha estrada da Diputación. Xa lle dixen antes aquí a portavoz do Partido Socialista, reunínme con Pili Porto e con Pablo Rivera. E os dous lles trasladei a mesma cuestión, que a Estrada da Balsa estaba en mal estado, a Estrada da Paleira está en mal estado, a de Súas Chousas está en mal estado, a de Xelgaiz está en mal estado, en Silán está en mal estado. Bueno, dixeron que o tomaban en consideración, pero nós non imos arranxarlles as estradas. Nos arranxamos as nosas. Creo que este ano fixemos actuacións na Balsa, no Viveiró e en Silán, que se poden ver, e creo que os veciños están contentos, que imos a continuar en esa liña. Respecto ao contenedor de vidrio, por aquí pasa Ecovidrio. Ecovidrio é unha empresa sin ánimo de lucro que recolle o vidrio nos concellos. O traballo nos distintos concellos que teñan contenedores de vidrio. Ben, o traballo que nos costa a nos instalar os contenedores de vidrio, a eles tamén lles costa pois ir a Silán, por exemplo, ou ir ao Viveirón, e a veces son recelosos desta cuestión. E no Viveirón o que acontecía era, había creo que 3 contenedores, e cando os contenedores estaban cheos, a xente tiraba fora, e non sei concretamente porque están esas botellas ali tiradas, pero bueno, habrá que ver, e se hai un contenedor ali habrá que metelas para dentro, terán o que facer os traballadores do Concello cando vayan. A Comisión Avaliadora da Luz. Non sei se nas bases deste ano aparece recollido, non aparece. Bueno, foi por un tema de axilizar o pago entre solicitude e pago das axudas da luz que están para pagarse nestes días. É dicir, de todos os xeitos, inda que non teñamos esa comisión avaliadora, tedes accesos aos decretos de alcaldía donde cada pago da luz, cada pago a cada veciño leva un decreto. É dicir, a comisión avaliadora era un dato que nos viña dado e o único que facía era poñer en común as cantidades que recibían cada veciño. Tampouco íbamos a aportar nada porque era un traballo que facían os técnicos. Creo que nunca se modificou nada nas comisións avaliadoras. Ben, pagáronse os premios da Feira do Poltro? Sí, pagáronse. Respecto ás preguntas do PSOE, se accedéramos aos expedientes, tiñamos esta información. Entonces, eu solicita acceso aos expedientes, entras, antes cando falaba que foi rexeitada, non foi rexeitada, evidentemente a nos aparecenos que foi rexeitada, foi que non se accedeu a esa notificación na cal se autorizaba acceso a distintos expedientes. Entón, bueno, brozadora, tritura do Concello, custas, bien, todo isto aparece recollido nos distintos expedientes do Concello, non hai nada que ocultar, os ingresos, probas deportivas, millas e trail, bueno, están aí, eu creo que os dos anos anteriores aparecen recollidos aí. As sancións de Augas de Galicia, bueno, pois sí, hai un expediente por cada sanción e hai un motivo concreto polo cales nos sanciona Augas de Galicia. É bo que accedan a expedientes e vexan o porqué de que acontece cada unha destas cousas e por que se toman certas decisións. Mencionou que había 2 contadores aí Enrique Guzmán, as tomas de auga, os contadores, non sei se estaban estropeados, esos contadores veñen de vello, xa non foron postos por este equipo de goberno. E calquera solicitude serían cambiados. Calquera solicitude que entre en este Concello por rexistro, se lle dá forma nun expediente e eu non sei concretamente de que veciños estás falando de que non teñen acceso. Se fixeron os trámites correctamente,
teñen dereito a un contador de auga, e senón que pasen por alcaldía ou por secretaría a falar con Silvia, que non hai ningún problema neste sentido. Respecto ás axudas de estudiantes, as axudas de estudiantes resolvéronse, pero hai algunhas que están sin resolver. Falaba tamén das axudas da luz. As axudas da luz, é certo, rentas por abaixo de 15.000 euros son as que levan 700 euros. Eu en ningún momento dixen o contrario. O que dixemos foi que se subían as axudas a 700 euros. A maioría dos veciños deste concello teñen unha renta per cápita, porque é a unidade familiar, por abaixo de 15.000 euros. Por abaixo de 15.000 euros. Bueno, hai que ler as bases. E é o que aparece recollido nas bases. Non me diga, dixen... Ben. Bueno. Vostede dixo que todos os que cumpliran os requisitos iban ter acceso aos 700 euros. Está grabado no pleno, está posto na acta que acabamos de aprobar. Bien, o que lle dixen antes, non vou entrar en unha discusión con vostede porque non nos leva a ningún lado, polo menos a min, e é bastante frustrante cando non queremos entender, non queremos ver que se permite o acceso aos distintos expedientes, cando non accedemos, e logo vimos aquí, mentindo. Ben, con isto damos por rematado este pleno e son as 9:30. Graciñas e boas noites.